gran xoguete dos nenos e das nenas de todos os tempos é o Maxín. O Maxín que converte un banco nun tren, un recanto nunha casa e a vasoira nun cabalo. Fixéronse fornos nas muras do Prado, muiños no regueiro e intrincados pasadizos secretos na palleira. Será certo que a máis xoguetes menos Maxín? É malo de saber. En todo caso, sempre houbo un eiche traer que facía longa a espera do Día dos Reis, da volta da feira ou simplemente do domingo. Porque a ilusión, eiche traer, é vos tamén cousa do Maxín. Penso que os xoguetes son bonitos facendos. As nenas facían muñecas de trapos. Eu tantos anos me tivo enxendo dunha muñeca e non quedei chegado a ela. Cando era neniña non xogaba a nada, moza, máis que traballar e ir á escuela. Non xogábamos a nada, que non tiñamos nada con que xogar. Uns cos outros por ali por leira adiante. Os rapaces xa enredando. Que habíamos de facer? Entón había moitos juegos. Muchos. Todo era a billarda. Sabe como se xoga a billarda? Pumba, tras, tras. Un lado e outro do outro, con un pau, cada un o seu pau e un pedazo de madeira, entonces eu mandaba o de enfrente e ele, bueno, como se fora unha cousa de tenis. A roma era un pau con puntiagudo na base e clavábase na terra. E o outro coa roma tiñalle que tumbar. Petanga, que poñías unha pedra e poñías ao mellor unhas pesetas ali a xogar a eso. O que ganaba, pois ganaba os cartos que tiña, que despois veu, como xa non había cartos, había que xogar con cartóns. Despois había o trompo, que había exposición de trompos e había tíos que eran artistas xogando o trompo. A jorriña era na porta da iglesia, nas escaleiras. Unha vez xogábamos por aquí pola plaza e outra pola outra banda. Collías a jorra agachada da escaleira. E o amo da jorra tiña que ter cuidado que non lle levaran, porque senón depois andaban a patadas con ela pola plaza. O galope era poñerse dous así e os outros saltaban encima. Entonces marchaban un detrás do outro e se o collían pandaba. Xogábamos sobre todo os domingos a ir a un outeiro e por unha corredoira abaixo irmos 2 ou 3 rapaces de riba dun carro de pau. Xa empezaba eso que os ingleses llamaron fútbol e nós non tiñamos cartos para comprar unha pelotiña siquera, xa non digo un balón. Non había campos de fútbol, así non había ni siquiera sitios que se pudera xogar moito, pero generalmente os rapaciños daquela tamén tiñamos ganas de ter unha pelota para poder xogar a darlle patadas aunque fose ali delante dunha casa. Cando non tiñamos pelota nin balón, arrincábamos un terrón da terra, dito sea mala redundancia, e con el xogábamos nunha ira. Un cacho dunha media ou así, enchíase de trapos e xogar. Nós xogábamos descalzos porque, claro, cos zocos non podías xogar, que dabas unha patada a un tipo e unha perna, non? Entón éramos capaces de xogar descalzos. Unha vez un vecino de encher de trapo, colleu, meteu unha pedra no medio, e voulle dar unha patada e quedou co xocas para toda a vida. Os eran durísimos, claro. Primeiro xa non tiñas calzado para darlles, xa non tiñas además moita maña, porque claro, o balón se lle das ben, doixe menos o pé, porque lle encaixas ben o empeine ou a parte que lle corresponda, non? Pero eran durísimos, porque además cosíanos con unha correa de coiro, en donde os hinchaban e metíanlles o pitorro para dentro, cando remataban aí de cabeza. Eu xa non xoguei moito con eso, hombre, pero a verdade é que non ten nada que ver co de agora, non. Os juegos das rapazas sempre han sido distintos. Vamos, unha cousa... Nunca ha sido igual coas rapazas. Nunca ha sido nin serán, As rapazas solas e os rapazes solos. Non é que houbera
grandes diferencias, pero as nenas xa xogaban coas muñequiñas e tal. Xogaban coa corda, había algunhas que facían exhibicións, sobre todo os homens non parecía cousa de mulleres. As nenas a facer casiñas, a poñer pedras, a poñer